Esto se está como... Este é o Día Mundial da Liberdade de Prensa e por iso teño obriga de reivindicar a cara oculta do periodismo. Esa liberdade de prensa é practicada e defendida todos os días por periodistas que non son famosos, nin coñecidos, nin premiados, pero que son os héroes silenciosos desta profesión. Ainda que non teñan unha columna co seu nome, representan as auténticas columnas que sosteñen a liberdade que hoxe celebramos. O galardoado desta cuarta edición, José Luis Alvite, é un deses axentes. Subirse a bordo dos seus artigos é máis parecido a estar nunha balsa de auga que no medio dunha axitada tormenta. E non porque o fondo do que escribe nos guste sempre, senón porque o que si ocorre, o 100% das veces, é que un se sente representado nun estilo tranquilo que tanta falta nos fai. Sino por una trayectoria de muchos años y muchos medios, la UNESCO. Y dentro de este contexto, el columnista, las emociones se agitan en detrimento de una cultura de respeto.